a los alumnos catalanes. Podría ser gallego, en un sentido más peyorativo del término. As tropas estranxeiras chegan a Fisterra. Pensaron coa queima das obras de Rosalía. Polo de agora, os últimos defensores do povo son deportados a campos de concentración. Nina cola deu sup. Adano al sol se da guf lat kamon dara kakam. Moitos coruxas, sapos e bruxas. Demonio de Belcebú. Ah, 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 ah. de xente ceibe como o vento ou as ondas do mar. Un vento rebelde que ven de lonxe agora. Nos nomeámonos furacán. E agora que sone a música da colectividade coas súas historias